Pois empezamos, mira, amasamos, botamos fariña de trigo, mezcla de fariñas de trigo, auga, sal e fermento natural. Unha horiña de amasado, como sempre, despois saco pa cesta, saco aquí pa cesta, aquí bota como 3/4 de hora ou así, porque xe fai calorciño, despois vai pa artesa, da artesa empezo a colocalos aí, tendos e tapos como a un meniño fora dormir a siesta. O pan está no forno, Paula, no forno. A fariña eu trago trigo en grao, levo un muiño de auga, ya este a fariña. Se queres, pineiramos un pouco. Ahora imos encender esta máquina. Ya non ves, a pineirar. Por arte de magia, esta fariña é que botamos na amasadora para facer a masa. Que é iso da masa madre? Pois esa masa madre é o fermento. É a masa que utilizamos, digamos que sería a levadura. Mira, ahora teño aquí, e despois dentro dun pouquiño, pois empezo a amasala e fago para cocer mañá. Vamos mirar a ver como está o pan, que xa é un anaquiño que enfornei. Imos mirar, bueno, ainda está crudo. Que diferencias hai do pan de cea ou outro pan? Son moitas, mira, por exemplo, a fariña este é natural 100%, o tempo de elaboración que nos leva, o forno que é de leña, de pedra, todo influye. Non te aburres do pan? Non, é riquísimo, encántame, é que me encanta. E aparte o pan non engorda, se non mira a panadeira, que flaca está. Eu como pan todos os días, desayuno meu tazón de leite con de sopas de pan de cea, pero un distres grandes, co meu cafeciño. Maravilla. Ya a mediodía como pan, a merenda, a cena. E despois probámoslo, Paula? Porque seguro non papaches xa algo por aí. Non che deron algo a probar. Aí está. Pero iso Non toques que queima. Haberá continuidade de panadeiros? Eu creo que algún que seguirá. Espero.